Festexar os 90 anos de Radio Lugo supón render homenaxe á historia radiofónica da provincia. Foi un 27 de outubro de 1935 cando EAJ68 realizaba a súa primeira emisión dende os estudos da capital lucense. O presidente da Deputación, José Tomé, e o alcalde Miguel Fernández, xunto a numerosas autoridades, quixeron acompañar os oíntes e os colaboradores na celebración. Para todos e todas elas, a actual directora de Radio Lugo, Alicia Carballedo, dirixiu palabras de agradecemento. Sen vos, nada do que somos tería sentido. Hoxe celebramos algo máis que unha data. Celebramos unha historia compartida. Todo por delante, a xira coa que Juan Carlos Ortega celebra os anos de vida da cadena SER por todo o país encheu de recordos o auditorio Fuxan os ventos. La radio es sin duda la compañía que ustedes precisan y vamos a llenarles el corazón de gozo y regocijo. O seu escenario subiron recoñecidos profesionais de hoxe e onte. E non faltaron as supostas conexións telefónicas en directo de oíntes, digamos que virtuais. Qué guay. Yo creo que esa unión que hizo la radio... Qué bonito, ¿verdad? Parabéns polo 90 aniversario e larga vida á radio.